Así, comenzando por Economía e Emprego, temos dúas iniciativas das que daremos conta. A primeira delas en relación á Ferroatlántica, onde, como sabedes, nos faremos a pregunta a interpelación directa ao presidente da Xunta, Feijóo, sobre este tema. Sobre o tema de Ferroatlántica, comentarvos que hoxe pola tarde Marea estará na concentración ás 6:30, que está convocada en C, en defensa dos postos de traballo e da viabilidade do conxunto empresarial de Ferroatlántica. Preguntaremos polos desafiuzamentos, na medida en que o Consello Xeral do Poder Judicial anunciou na tan recente unha reducción pírrica do número de desafiuzamentos do 3%, con relación aos mesmos períodos do ano anterior. Despois de toda a que leva caído na crise, despois do elevado número de desafiuzamentos como consecuencia da crise económica, un descenso do 3% é absolutamente insignificante. Relacionado con Economía e Emprego, tamén como cuestión nosa esencial, é a crítica que faremos no debate que correspondente en relación ao teito de gasto. Xa avanzamos outro día a nosa posición, rexeitábamos completamente, en primeiro lugar, toda a política que hai en relación e a limitación que hai en relación ao teito de gasto, porque nos parece que se fundamenta nun dogma neoliberal absolutamente contrario ás lógicas económicas, que durante toda a semana faremos actos da reivindicación na rúa da loita sin cuartel contra esta lacra, entendida en varios aspectos. En primeiro lugar, que hai que evitar en negativo, evidentemente, pedindo tolerancia cero para as conductas machistas e todas aquelas expresións que a veces son máis evidentes con relación ao que supoñen manifestacións de machismo, pero despois tamén a loita en positivo